Estás escoitando O Torreiro, un programa feito desde Ames para o mundo enteiro, na 107.2 da FM. Aquí comeza un novo programa do Torreiro. Terceira semana, terceira edición, terceiro programa. Que vos vou contar? Grazas. Estame sentando, terapéuticamente falando, estame sentando moi ben facer este programa. Espero que a vos tamén vos axude a pasar un bo anaco e a topar cousiñas novas do mundo da música que non controlabades, grupos novos, entender un pouquiño mellor o que rodea todo o mundo dos músicos e da música, e podades disfrutar do Torreiro tanto ou máis do que disfruto eu e do que disfruta a xente que ven por aquí a contarnos un pouco as súas cousiñas. Hoxe temos a Luco Vieites, luthier, músico tamén, e temos a Agorafobia, que estrenan disco en breve, presentan en Madrid, presentan en Santiago. Bueno, ímos falar con elas e xa nos van contar un pouquiño que tal todo. Arranca o terceiro programa do Torreiro, un programa dende Ames para o mundo enteiro. E aquí comezamos o terceiro programa de O Torreiro. Grazas, Luco, aquí o temos o noso compañeiro, querido amigo, músico e luthier, Luco Vieites. Benvido, Luco, grazas por darme a entrada. De nada, Pix, é un honor. Aquí estamos no Torreiro outra vez, terceiro programa. Arrancamos con Luco Vieites, músico, ten, digamos, a voz cantante, como el di ves sendo o carallo de Pito de Picasso, o capullo de Pito de Picasso. E tamén, sorprendentemente, tamén forma parte do mundo da música, pero máis feita coas más, e non precisamente tocando instrumentos, sino facendo instrumentos como luthier, non? Bueno, é outra faceta que estou intentando dedicarme de forma profesional, pouco a pouco. A min ese é un campo que me alucina. A ver, meu pai fai moita madeira e traballa moita madeira, pero para mobles e cousas así, e leva 30 anos, 30 non sei cantos anos traballando a madeira en plan afeccionado, e pouco a pouco fui pasando dunha banqueta a facer o chan que pisamos, non? Pero ti como arrancas ese tema de, bueno, voume poñer a facer guitarras? Pois, empezando, mirando así por internet e tal, empezas a ver que hai xente que se fai as súas propias guitarras. Bueno, cando empecé fai 10 anos ou así, parecía que ter unha guitarra de luthier era como, hostia, xente que teña, hostia, que ese tío ten unha guitarra de luthier, tío, e era como solo unha cousa de privilexiado, non? E resulta que, bueno, empezas a ver por internet, xente aficionada que se fai as súas propias guitarras. Bueno, eu empecé así, dixo, bueno, pues, joder, falei co meu tío, que tamén, pois igual que teu pai era aficionado á carpintería, ao bricolaxe, e empecé ali, bueno, vamos a facer unha guitarra e tal, e eu non estaba moi convencido do tema, e ali empezamos facendo ali serrín na súa casa, e fixemos unha guitarra, a verdad que molaba, porque era unha guitarra feita aí de forma super artesanal, con unha serra de calar e pouco máis, e bueno, pero o sonido non era gran cousa, era unha guitarra bastante chillona e difícil de tocar, e dix, pois, joder, se chegamos hasta aquí, podemos facer outra, e fixamos outra. E xa cando estaba empezando a terceira, xa meu tío xa me cortou, xa me dixo, niño, tira pa casa, búscate un sitio para facer serrín e tal. Entón, pois, bueno, pois me fixen un talleriño moi cativo no trasteiro de meus pais en Santiago. E bueno, ali empezas proba erro, a ler cousas por internet, logo baixas un libro, pois compras, marcas outro libro, vas invertindo en ferramenta, madeiras, pezas, e logo xa cando te xuntas aí con 4 tablós e tal, e pois agora teño que, canto máis vas xuntando, pois, hostia, agora fixen unha cousa, pois teño que facer outra guitarra que se me ocurreu aquí, vou poñer con mástil ao revés, e xa empezas así a tolear un pouco, e logo, bueno, pois vas aprendendo pouco a pouco,
E agora resulta, bueno, que luthieres a punta pala. Cando empecé había 3 personas en Galicia e agora pois xa debe haber máis de 10 ou 15 personas que se dedican a isto. Entón, pois xa se desmitificou un pouco e a verdad, toda a xente que eu coñezo son xente cojonuda que te axuda e te podes pedir consello e tal. Entón, pois, pouco a pouco vamos así facendo unha especie de familia, comunidade hippie e vamos medrando uns cos outros. De todos os xeitos, facer unha guitarra non é só marquetería, o sea, tamén implica electrónica, coñecementos de electrónica ou non? O tema das pastillas e toda esa historia. Bueno, investigar en eso, pois sí que é unha ciencia, pero xa hai xente que se dedica máis a eso, no? Eu, por exemplo, non gustaríame chegar algún día a facer pastillas e poder saber en plan darlle colorcito a música como ti queras, non? Ese sonidiño. E facer unha cousiña así moi personalizada. Claro. Pero bueno, a verdade é que é un investimento moi grande de tempo e cartos chegar a poder ter ese tal. Entón eu creo que é un pouquiño máis especializado, non? Os luthiers que se centren un pouquiño máis nas madeiras e as pastillas, pois bueno, hai que se dedica a eso, entón confiar en eles e ahora tamén se está poñendo moito de moda a pastilla, xente que fai pastillas a man e eu recomendo sempre porque dan un toque moi personal, que non o fan as pastillas bobinadas en serie, en máquina, de toda a vida, non? Eu descoñezo moito o asunto do luthier, non? Sei que existen e pouco máis, tampouco sei que madeiras traballan, pero teñen que ser madeiras boas. Non sei se a miña cabeza me falla, pero eu creo recordar algún caso de mástiles que se doblan por culpa da tensión das cordas. É posible? É posible, sí. É posible, eso é pouco reparable, non? Que ter unha guitarra torcida non é moi aconsellable. Bueno, depende, o mellor saca un sonidillo particular. No, todo depende, pois tamén as guitarras levan a alma, no mástil para axudar a esas cousas. Pero bueno, hai moita guitarra sin alma. Hai moita guitarra desalmada. É doblada. Sobre todo guitarras, pois falamos de guitarras dos anos 60, 70, europeas, xaponesas, tal, te podes atopar algunha, pero bueno, o normal é que teñan a alma e eso pois xa se corrixe nunha porcentaxe bastante grande. Pero bueno, pode pasar unha guitarra que este sometida a cambios de humedade. Sí. Bueno, eso todo instrumento musical, ¿no? Sí, claro, pois a madeira. Pero bueno, sempre se intenta usar unhas madeiras un poquinho máis determinadas, que teñan unha solidez, por exemplo, para os mástiles, pois xa son unhas madeiras o suficientemente duras e con unha robustez importante, non? Para non vale, non uses pino, porque se vai doblar, o mellor, pois non sabemos para onde, sabes? O mellor para onde non interesa. É un mundillo curioso e logo esta segunda parte, que é darte a coñecer. Eu sempre teño taller de portas abertas, porque queira vir ali a probar pois calquer guitarrilla que este feita e bueno, logo tamén pois as vou rular, intento rulalas por aí por pois músicos coñecidos que me fan aí un poquinho de testing e tamén che sirven un poquinho de, esta pois, joder, esta rebaixa aquí un poquinho o corno, que non é moi accesible este traste, e sempre che dan así consellos que se poden utilizar para futuras creacións, porque, bueno, claro, eu a verdade que moitas guitarras, a ver, hai guitarras que fago por encarga, que son, pois, traballos que me ciño o que me piden os clientes e logo pois traballos que fago un pouco pola miña conta, pois porque me apetece aprender algo e quero facer unha guitarra así, por probar algo novo. Entón pois esas xa é paranoia miña, non? A miña teima personal e os meus gustos. Entón pois claro, cada guitarrista é un mundo, non? Ten as súas manías e todo eso. Bueno, vimos unha na homenaxe a Nar, Falino, diante da... Esa que se sorteou, sí, esa, pois debe estar por
Debe ter xente dos Lacazans. Sí, porque a súa nai de algún guitarrista dos Lacazans ganou a guitarra no sorteo. Esa xa non é de testing, esa xa é pato da vida. Mellor acabo aguantando unha mesa ou de pata de mesa ou... Ois, pero bueno, puido gañala unha persona calquera que non tocara unha guitarra, dígase eu, porque eu participei nese sorteo e eu non toquei unha guitarra na miña vida. A verdade é que si, foi satisfactorio que a guitarra acabara nunha casa de guitarristas, non? Bueno, pode que haber a posibilidade de que polo menos unha tarde votara a probala, non? Digo eu, o seu fillo. Bueno, esperemos que sí. Esperemos que estén dando uso, que as guitarras son para facer o rock and roll. E que falen dela. Para ben ou para mal, que falen dela. Home, mellor para ben. Canto tempo che implica facer unha guitarra? Mais menos. Meses. Os luthieres de guitarras, digamos, os que facedes guitarra, logo bifurcades como no mundo do rock and roll, que se eres un guitarrista pésimo pasas ao mundo do baixo, se eres un baixista malo pasas ao mundo, non sei, da bandurria ou algo. Só te dedicas a guitarras eléctricas ou planteaste facer algo máis alá? A ver, pandeiretas ou bateras? De momento guitarras e baixos eléctricos a nivel de construcción, a nivel de arranxos, pois ahora este ano empecéme a soltar un pouquiño cos instrumentos acústicos, guitarras e baixos acústicos, e algunha guitarra española a nivel de arranxiños e axustes e tal. Pero pouco a pouco hai que ir perdendo os teus propios medos e bueno, en principio ser consciente dos teus límites, o que podes facer e o que non podes facer. Eu neso non me gusta, sempre me gusta ser sincero e se vexo algo que se me supera, pois intento non facer. Bueno, entón, traballando a madeira, tes o teu tío carpinteiro. Meu avó tamén, teu avó, ebanista de... Que temos varias xeracións de carpinteiros, de maleadores da madeira de todo tipo, porque claro, non é o mesmo facer un moble que facer unha guitarra. Pero e o tema da música tamén ven de atrás ou... Si, a verdade que o tema da música tamén na familia, pois teño primos tamén polo grupo, teño o meu irmán tamén toca e tal, e todo ven do meu tío que foi membro fundador dos míticos Tanos de Compostela. E bueno, aí el tocaba guitarra eléctrica e un poquinho nos sempre dicimos que nos ven aí o xermen un poquinho por eso, non? O sea, desde os anos de 60. O sea que xa sonaba o rock and roll na casa dende que naciches, non? Como quen di. Ou eres desas familias que se crían con Juan Pardo e logo tuveron que buscarse a vida. Porque pasa moitas familias, sempre agradezco moito ao meu pai que levar ali no Forest Core sempre temas dos ilegales, Radio Futura, esas cousas, non? Siniestro total. A verdade que o primeiro disco de Siniestro gravaron o meu tío nun cassette e, joder, eu creo que se queimou, se implosionaron o cassette de tantas veces que escoitei ese disco. Vamos a escoitar algún tema desos que escoitabas no coche con teus pais, nos dis agora cal poñemos. Despois de escoitar un poquinho de música, falamos do novo disco de Pito de Picasso, Algodón de Sucre. Ok. Era una chica muy mona que vivía en Barcelona. Cuando estábamos en cama me bailaba la sardana, pero yendo de safari se ligó un Rastafari. Trabajaba en un millón y no sabía cantar un blues de la ciudad condal. Tú eres, pero a mí no me quieres para ser de la ciudad condal. Ay, amor, me tratas muy mal. Él siempre con disimulo. Aquí seguimos con Luco, de Pito de Picasso, tamén luthier, despois de escoitar un pouco de música, desa música que sonaba no casete do seu Forest Core, era, non? No seu Forest Core azul. Forest Core de papi cada vez que viaxaban. Bueno, falamos de Pito de Picasso, estrenachedes disco hai nada na Sala Capitol.
Pois sí, o pasado día 11. Algodón de Sucre. Algodón de Sucre, unha ópera rock en galego. Que a verdad que estamos moi contentos co disco e ca acollida. Home, escoitámolo, eu escoiteino, é unha historia de idas e vidas, de subidas e baixadas dunha personaxe en concreto, non? Sí, era unha cousa que a min xa me levaba rondando a cabeza desde que sacamos o primeiro disco, allí polo 2009, foi algo que sempre quixen facer, non? E facer un disco que fora unha sola historia, non? Ou un disco, a verdad que non estaba tan claro o xermen do que quería facer, sí. Senón quería un disco que fora algo en conxunto, algo redondiño, pero non sabíamos moi ben como enfocalo, e de feito tanto non sabía como enfocalo que tardei 3 discos máis en poder facelo. Este que é o cuarto disco de Pito de Picasso. Este é o cuarto traballo o cuarto traballo largo que sacamos. Logo, antes habíamos publicado un par de maquetas. Sí. Pero bueno, a primeira maqueta o 70% dos temas están no primeiro disco. Con peor sonido ou igual millor hai quen che di, antes sonabais frescos, agora os bendiches. Sonabades naturais, agora os bendiches e tal. Pero bueno, eso, este é o cuarto traballo e a verdade que a día de hoxe sempre dis que o último é o que máis che gusta, non? Pois a min eu creo que cumplimos esa máxima e o novo traballo é o mellor que gravamos de sempre, vamos. Sí, bueno, claro. Eso é o que se di sempre é o noso mellor disco. Ata que entre 6 meses acabemos a carallo e queremos facer outro e este vai ser o mellor. Este vai ser o bota. Eso pasa sempre. Como poderíamos etiquetar a Pito de Picasso? O sea, se a mí me preguntan, bueno, e que tocan xa sabemos, rock and roll, pero rock and rolls hai 20.000 tipos de rock and rolls. Como podemos etiquetar? Hashtag que? A ver, Pito de Picasso, rock and roll, hashtag que? Como lle chamamos? Non sei, non sempre, a ver, ao principio, pois, sempre nos identificaban un pouco con Siniestro Total, sempre no primeiro disco nos gustaba dicir un pouco, por non dicir unha sola influencia, nos aplicamos así un pouco tal, sempre nos gustaba un poquinho mezclarnos, un poquinho entre Siniestro e Heredeiros, un poquinho esa temática das letras, esa temática cachonda, de festa, de coña. Pero tamén un pouco máis Siniestro Total, non? E a música así moi... O noso sempre foi máis punk rock, cando Heredeiros é máis rock, hard rock casi, digamos, non? Ese hard rock dos 70 tal, e nós tiramos máis sempre hacia os Ramones. Os Ramones empezou. Iba a decir Nirvana, pero por aí no, eso xa é máis pijo, non? É un... A mí gustame Nirvana, pero non me considero que... Por o tema ese, por ese que encaras. No, ni siquiera temos... No, creo que nós facemos punk rock, nós sempre dixemos punk rock, así, sin K. Punk rock. Sí, punk rock. Arro. Sí, sin K, porque o punk parece que los anticristos, los Costra, todos os grupos así con K, tal, pois nós somos... Facemos punk, pero non somos ese punk, non? Por exemplo, me mola moito os Toy Dolls, para min é o meu grupo punk de referencia, e tamén nos gusta moito contar historias nas cancións, que ese tamén foi un dos motivos de intentar facer este disco, non? Sempre intentábamos contar unha historia con principio e final, en 3 minutos e medio e tal, e dixemos, joder, por que non... Estendemos a historia, non? Estendemos os rollos. Nós somos moi de... Eu odio os monólogos, son moi máis de chiste, non? De rollo de plas, de... E salir correndo. Rollo cortillo, sabe? Entón, eu sempre identifico os nosos temas con ese rollo, cun chiste de Barragán ou de Eugenio, sabes? E ese rollo, entón, dixemos, joder, pois hai que alargar o rollo e en vez de facer unha historia de 3 minutos, soltamos un monólogo. Unha historia de 30 e a ver que sai. Temos datas? Hai algo por aí? Hai algunha cousiña, pero non está pechada. E pensamos que, a ver, agora fixemos o Capitol, eu creo que daqui a final de ano non se moverá moito. Hai algo aí en decembro, pero ainda non está confirmado, entón non podemos dicir nada. E a ver se intentaremos, pois sí, a partir de marzo aproveitar aí a primavera, bueno, primavera, pero ahora xa non se pode falar primavera. Non, estamos en primavera agora en outubro, xa que... Unha cousa que nunca me gustou moito era tocar de novembro, dicembro, xaneiro, foron os meses que nunca
A mí personalmente nunca me estou moito a tocar en eses meses, Bueno, entonces, para estar informados, un poquinho máis informados das próximas datas de Pito de Picasso, e para poñernos en contacto contigo como luthier, Facebook de Pito de Picasso temos. Facebook temos de Pito de Picasso. E como contactamos co señor luthier se queremos unha bandolina? Por Facebook. Tamén por Facebook. Por Facebook. Vale, xa poñemos aí no Facebook do Torreiro, poñemos un link para que podades acceder a redes sociais de Pito de Picasso, podades poñervos en contacto co señor luthier Luco Vieites. Tamén é así o teu nome profesional como luthier? Sí, de feito a marca de guitarras e guitarras Vieites, que é a páxina do Facebook. Pois se queredes probar algunha Vieites, algún músico que teña así algunha inquedanza de probar sabores novos no mundo do guitarreo, poñemos no Facebook do Torreiro, poñemos un enlace para que podades falar con ele, intercambiar opinións, experiencias, guitarras. Solen que vir por Boiro e as portas están sempre abertas. Témolo por Boiro entón. Bueno, pois espero que nos escoitemos pronto, que nos vexamos pronto. Moito ánimo con este novo disco, e moita experiencia e moito ánimo tamén co tema do guitarreo feito a man, que eso sí que dá un chollo que cuidado. Artesanía, sí. É así. Non nos saca de pobres. Encantado, meu. Grazas por vir. Igualmente. Hola, soy Ala Malikian. Un saludo muy fuerte a todos los oyentes y seguidores del programa O Torreiro. Pois aquí estamos con Agorafobia en directo, en persona temos a Susana e por teléfono temos a Paula. Hola. Batería da Agorafobia, e a Sabela. Hola. Guitarrista tamén. Temos a voz cantante con nos no estudo. A pregunta que ne sodes é un pouco chorras, non? Bueno, a ver, non somos mundialmente coñecidas, a ver, quen é Agorafobia? Que... A ver, contanos. Pois mira, Agorafobia somos Sabela, Paula, esas dúas personiñas que están aí ao outro lado, somos Lucía e eu. E de onde vides? Vimos da Serra do Barbanza, basicamente, temos aí a Lucía acollida en Santiago e a Paula en Dodro. Pero bueno, a nosa sede está ali polo Barbanza. Galegas. Vale, a tope. Non, por aquí dicen que, bueno, galegas. Lucía xa é galega. Galega sí. Xa está. Mais de 4 anos. Xa ten acento, unha vez que ten acento xa... Claro. Bueno, si somos así, eu nada máis chegar a Madrid son madrileño. Bueno, cando empezachedes como Agorafobia? Bueno, Agorafobia que somos agoramente. Sí, bueno, agorafobia. Os que somos agora, pois comezamos fai 4 anos nun concerto polo Día da Muller, un 8 de marzo en Ourense. E pois dende esa fomos evolucionando así un pouco tanto no son como en integrantes, agora pues, somos unha menos. Pero bueno, sí que o nome sí que ven do 2006 ali, que cando se nos ocurriu chamarnos así, pero eso o que facíamos antes xa non ten nada que ver co de agora. Digamos que a banda tivo dúas fases, non? Entón, a fase de 2006, sí. Unha reestruturación mental madurou, digamos, vamos a deixalo en eso, madurou. Sí, eso queda ben. E despois 2013 arrancou o novo Agorafobia, que é o
o que controlo eu, personalmente, a verdade. Os discos que temos, vamos. Sí, discos temos un con Vodafone, digamos. Sí, o primeiro EP, Dirty Little Que é un Things. EP, para os que non saiban o que é un EP, é unha especie de Un disco cutre. con pouquiñas cancións, pero ben feitas. Disco cutre, que non por eso de peor calidade. Disco para escoitar en camiños cortos, ahora que todo o mundo escoita música no coche, non? Para rutas cortas. Logo temos o segundo disco, Ready to Play. Ese onde gravaches? Ese gravámoslo, pois... Espera un momento, espera. Paula, onde gravaches o segundo disco? En Culleredo, en Estudios Nacra. Hola, estou aquí. É que Que non abría a boca. a pobre xa estaba, sabes, desquiciadiña. E logo temos o terceiro disco, Sabela, EP ou disco? Este xa é disco, non é cutre. Non é cutre, non é tamén o para gravamos rutas cortas. En Culleredo, en Nacra. Outra vez, este case che dá para ir de Boiro a Santiago. Ah, ben, xa temos uns cuantos temas aí, entonces. Sí. Que bon. Bueno, estreades o disco, digamos que o presentades o 4 de novembro en Madrid na Sala Sol. Sí. Quen está máis nerviosa de todas? A ver, das tres. Porque por Lucía non vamos falar. Non, aínda non estamos nerviosas. Non, aínda non toca, non? Estamos aínda Hasta o día preparando. Entonces, como aínda estamos preparando e finiquitando cousas, aínda non veu esa fase de nervios. Cando Pero- se pon nervioso a ver, Susana, ti cando te pos nerviosa? Antes de subir, nada máis subir a furgo e antes de facer os 600 kilómetros? Eu son unha persoa moi relaxada. Ajá. Que manifesta os nervios de outra forma. O Indo ao mellor baño. con mal humor ou Indo ao non sei, baño ou antes de con- empezar ou que? Debería. Bueno, sí, hai un pis que é o pis do nervio. O pis do nervio. Sí, Eu ese coñezo a sempre. caca do nervio tamén, da algún. E, bueno, eu os nervios, cando máis nerviosa estou sempre xusto antes de subir ao escenario e na primeira canción. Despois xa Xa se está. solta e xa está. Unha vez que ves que te feito. escoitas ben e que dos niveles Pero antes están ben, diso suelo estar bastante tranquila. A mellor sí que manifesto máis os nervios, pois porque non estou a mellor Maja, menos maja, menos sí, maja. menos maja, igual te tiro as cousas a no. E ti, Paula? Eu creo que todas, xusto antes de salir. Porque cando montamos a furgoneta estamos todos moi tranquilos. E cando acaba o concerto, pois... máis tranquilos aínda. Xa pasou. E ti, Isabela? Sí, eu tamén cando visualizo, cando entro na sala, empezo a ver que tal, pois aí xa me poño nerviosa. Sodes das que meten o ollo polo telón, non? Para ver canta xente veo e tal. Pois claro que sí. Sí, claro que sí. Creo que o facemos todos, Sí. Claro. Digo facemos porque no mundo do teatro tamén o teño feito, o sea que é o máis normal. Algún tic ou manía antes de subir ao escenario, chicas? A ver, confesable? Chupito O Jagger. Chupito. nada. Chupito. Nada Ah, máis. pero iso é máis unha tradición que unha manía, non? Bueno, estáse convertindo nunha tradición, sí. Non hai... Bueno, outra manía é facer o setlist xusto antes de subir. Bueno. Xusto antes, co tempo xusto. Sempre decimos, merda, o setlist. E pedimos os papeles que por outro lado teñen calquera cousa. Escribimos aí. Pero Bueno. sí, a verdade é que é casi se pode decir que é unha manía. Sí, bueno, unha manía que seguro que desquicia algunha. Sí. Seguro. A mí non. Digo algunha porque temos a manager de Agorafobia por aquí. E xa asinte coa cabeza. Bueno, chicas, aparte de estar dando voltas por España e tal, algo que me flipa é que xa estuvechedes en Estados Unidos o ano pasado. Sí, o ano pasado. O ano pasado. Que tamén fai dous. Concreta, perdona, en 2 sitios xa, carai. En onde estuvechedes concretamente? A ver. En Austin, no South by Southwest. E no outro sitio, Paula? Non, Foi foi no mesmo sitio, pero 2 anos. Ah, 2 Sí, anos sí. no mesmo sitio. Sí, Vale, sí. vale. Por eso me perdía eu. Ela quere dicir que estuvimos en Miami, Sí. pero bueno, fixemos escala solo. Pero quería dicirlo, Bueno, verdad? pero... Si por Tiña que escala, decilo. si por escalas, ainda estuvemos en moitos sitios. Bueno, tamén este ano estuvechedes en Filipinas. Sí. Que roncallonado dices por aí. Isto non se dice na radio, non? Roncallonado, estas cosas non se dicen na radio. É que é o meu segundo programa, aínda estou en confianza e estas cousas, claro. Sabela, Sí, que tal en Filipinas? pois guai, moi ben. É que eu nas redes sociais vinte a ti máis a gusto que as demais. Me Bueno, equivoco? que non sei. Non. A verdad, pasámolo ben, non sei.
Non sei, Deixamos deu unha ali, sensación desto de amigos. que, a ver, eu como fotógrafo analizo a xente, sabes? Se vexo a cara da xente. Non sei se me equivoco, Nah. Non, quen o pasou mellor ali? A ver, Pixelín. que? A ver, cotilleo, Los límites. Ai, cotilleo. Que chulada. Eres de lo como que me no hay, gusta. desde luego. Esto da confianza é o peor. Bueno, pasamos, cambiamos de rollo. No, pero moi ben, moi a gusto. Fomos Sí, aí foi brutal. ca embaixada e nos trataron É de que vamos, luxo. ten que ser, Moi, ademais moi guai. ese cambio de planeta, porque é un cambio de Sí, sí. cidade, planeta, Mira, unha cousa rollito. curiosa é cando chegamos ali, íbamos caminando así pola calle, sacando así fotos, e se rían de nós, sabes? Era como que lle causábamos gracia, porque, non sei, pues que supoño que éramos ali pois diferentes e tal. Bueno, tamén íbamos chamando un pouquiño a atención, porque ali o tráfico é unha locura, entonces non sabíamos cruzar a carretera, entonces ese tipo de cousas supoño que era o que lle causaba gracia. Pero sí, é curioso eso. O sea, vos no 2013 vos comentan de, pues mira, tamén, por exemplo, con que bandas compartichedes escenario? Russian Red, Elefantes, bueno, aparte de algún festival gordo e tal, así algunha banda gorda que dixeras, "Buah, compartimos escenario con..." A ver, este verán estuvemos no mesmo festi que Franz Ferdinand. Está moi ben. Compartir cartel. Nada, Sí. surf, sí. Sí. Eso está, DeLorean, no con 2000, DeLorean xa varias veces, en varios no festivais. 2013 quen vos diría, non? Buah, tranquila, si des andar compartindo. Onde ensaiades? No fallado de algunha de vos? Pois no agora garaxe estamos de algún aí sitio? así un pouco buscando un sitio adecuado, temos algunhas aulas, pero bueno, estamos aí. Bueno, estamos no local de Boiro. Vale, sí, estamos aí. Pero bueno, estamos intentando eso, pois que sone, encontrar algo que nos Sí, sone estar ben, como- porque é difícil, é moi difícil. Ensaiar con vos tamén é bastante importante, está claro. Que o que vos o que botades máis en falta cando vades de viaxe, chicas? A tortilla de patata de mamá ou algo Uf, a así? tortilla de Pues, patacas, sí, en claramente. Filipinas botámola de menos. Todas botadas de menos a tortilla de pataca, pero isto que Todas botan Bueno. de menos a tortilla de patata de miña nai. da túa. Comida boa, Todos o da xeral. túa. Sí, verdad que sí. Bueno, non sei. Sí. Pois, bueno, sodes de bo comer, entón. Ai, Vos, a nos a comida que non nos falta. si non? Bueno, E tamén Si non, botamos de poñémonos menos de mal humor. unhas birras a Estrella Galicia e cando vamos por aí fora decimos, jova, Hostia, que sobre todo aí cando vamos ao sur que a cervexa é aí tan liviana, é como, ai, Estrella Galicia que... E a donde vos gustaría ir, chicas? A ver, que nos queda? Bueno, xa que fomos a Filipinas, pues podemos pedir o que sexa. Claro, por eso digo, ahora a estas alturas podedes pedir. A ver, a donde vamos? A ver, Digo, vamos Paula. como si fuera eu tamén. Paula, que? Pois, Que che apetece? non sei, a nos molábanos ir a Bertamirán. Sí, pero non quixechedes vir, oxe, non quixechedes vir. Eu quixen, pero... Bueno, Temos unha experiencia moi boa, que ademais eu presenciei en Bertamiráns. Que No foi Bober. Foi no 2013 ou no 2014? Bueno, 13, tranquilamente. Bueno, Creo sí, que 13, sí. 13. No, Cando nos 2013. pegou a policía. Sí. Ah, Tía, non fagas spoiler. Aínda non contei xa estás contando o final da película. Sí, é que aí Aquilo para ser éramos, contado. facíamos punk aínda, entonces Aí era de- claro, veu facíades- tuvo que vir a Poli, senón non era un concierto. Conto así en plan resumido aí aos radiointes. Agora foi Babeu ao que era o Bober, aquí a Bertamiráns, empezaron a tocar, bueno, a unha hora, entre comillas, normal, dece algo, non moi tarde, porque, claro, Roberto, o dono do local, tampouco quería molestar aos veciños, pero aínda así, bueno, pasa o que pasa e os veciños se queixan, non? Claro, elas guitarreaban moito, moita cañita, e estaban moi inspiradas, porque además Roberto era moi fan delas, e claro, estaba a cousa, estábamos todos ali disfrutando dun bo concerto, non? E chegou a policía e obligaron a parar o concerto. É unha anécdota que recordo, non sei se vos acordades vos, como rapazas que acaban, como quen di, de empezar no 2013 a funcionar e que, jolín, que o local estaba bastante cheo e tal. Eu recordo que a solución que a Agorafobia atopou era, pois tocamos máis bajito.
Que coitadas. Non me acordo dese detalle de pero, jova, tocamos máis baixiño. É que cando nos cambian os plans e que se nos explota un pouco a cabeza. Entonces, pois, calquer cousa vale. De feito, mira, unha anécdota en que en Jaén, Sí. este verán que fomos, nos quedamos, saltaron os plomos e Ajá. nada. Entonces, no tocamos máis bajito, pero salimos Deixaxe de tocar. do escenario, baixamos e empezamos a facer acústico así. Entonces, Bueno, eso é Claro. saber salir do lío. trátase de eso, Porque de resolver. Desde que empezamos como grupo, a nosa filosofía é si te tomas a molestia de polo menos ir a vernos, pois irte cas más vacías, Sí. tío, no, sabes? Bueno, Entón, por lo eu menos. non me acordo dese momento, pero sí, o sea, non me extrañaría que pasara, vamos. Bueno, que tal vos non vos dedicades exclusivamente á música? Ningunha de vos, ou sí? Ahora Lucía, sí. quizáis? Agora sí, decidimos facelo. Sí? Sí, despois de Pedichedes unha excedencia no voso? No, é que levamos xa tempo traballando, entonces, Claro, por traballando e estudiando. Sí. Entonces, gravar o disco foi un punto de inflexión, non? Das nosas vidas. Entonces, como nos gustou tanto estar aí creando e creamos un moi bo ambiente. Entonces decidimos a partir de aí que nos íbamos a dedicar ao 100%. Ajá. E bueno, Estamos moi convencidas co disco e queremos defendelo a morte por todos os medios, vamos. Claro. Hasta vides a Radio Ame. Creo e que todo. este é o momento de apostalo todo e decidimos facelo. Pues está ben. Íbamos preguntar con que compaxinabades esta historia, porque hasta onde eu sabía que estudiabades, que traballabades, ahora solo que compaxinamos ahora con solo pasear música, por la playa, leerte un libro, inspiraros esas para o cosas. seguinte tema e cosas desas, non? Esas típicas historias. Hai unha historia que me fai moita gracia de Robbie Williams, que sempre dice: como non se nos vai subir á cabeza a fama si cando canto o meu éxito cantan 60.000, 80.000, 120.000 personas ali en Berlín nun terraplén enorme. Teño a 125.000 personas que están cantando unha canción que escribín en 10 minutos mentras cagaba nunha noite de baixón. O sea, como non se me va a subir a la cabeza? Bueno, nos sudamos máis as cancións, pero Bueno, pero hai cancións que salen rápido e cancións que as levas arrastrando disco tras disco, eh? Sí, Non? incluso hai temas que poden xurdir que non salen neste disco, igual salen para, a saber, dentro de 5 discos. ou así. Bueno, eu sei que antes, hasta non hai moito, erades 5 componentes. E bueno, circunstancias da vida, pois agora sodes 4, non? Si notades falta de componentes, queredes que fagamos un chamamento a que veña alguén máis ou estades ben así? Bueno, a ver, isto foi unha circunstancia da vida, por traballo, Sí, pois a por veces suposto. na vida tes que escoller. No mundo non? da música sabemos que eso vai e ben, eso Claro, é así. entonces Bueno, nos... un saludo a Islín. Un saludo a tamén. Islín, por Un suposto, saludo a Islín. claro. Que lle temos moito cariño, Claro claro, que sí. e todavía sigue estando Unha aí. cosa non ten que ver coa outra. Seguro que O nos que está pasa, escoitando, o que pasa é que, claro, a partir de que ela se foi, pois sí que tivemos que reestructurar todo Sí. para facer pois o bolo en vez de para 5, para 4, non? E este verán pois estuvemos defendendo así. Sabela, chamamos a alguén máis ou te apañas? Sabela é unha actualmente jefa, Sabela pode queremos sola. que a persoa que entre no grupo, si entra, Sí. que sexa dunha forma natural. O sea, non estamos nin facendo un casting, nin nada así, pero si algún músico ten afinidade con nós, que se presente. Hola, música. Ves, ao final. Bueno, e a ver, Sabela, e de ser un músico do mundo a quen lle decimos que veña? Quen A che un músico apetecería? do mundo? Da igual. Desparrama aí. A ver. Temos un colega en Filipinas. Bueno. Bueno, tamén temos unha sorpresa para a nova xira, un músico que admiramos moito, que nos vai acompañar. Podes saber xa ou aínda que non se pode decir? A ver, pregúntalle a Patri. Patri dice que non, Patri non nos deixa. Pois entonces vas a ter que vir a vernos. A mamá manager non permite. Ides ter que vir a vernos para saber quen é. Non nos permite chivalo. Mira que había que botala fora. Xa che dixen que había que botala fora do estudio a manager. No que non me deixas. As managers son de lo peor. Bueno, de ir de teloneras, porque xa fuchedes teloneras de algún grupo e tal, algún grupo que vos gustaría? Ir de teloneras de algún grupo? A ver, por partes.
Paula? Pois non o sei, é verdad. Vale, outra pasapalabra. Unha pasapalabra. Mira, a min gustaríame ir de Berricharrac, Arcade Fire ou Touché Amoré, que non sei se pronuncia así. Touché Amoré. Touché Amoré. Eu tamén os mismos. Non vale repetir. Jova. No, no, vai pensando. A ver, Susana. Hombre, si podo pedir o que sexa, pois porque non Queen of the Stone Age, Ajá. ¿no? Aí moi ben. acompañando, no teloneando, Non, tocar que todos se, xuntos, que se suban non? claro, claro. Que toquen con nosotras. Claro, hacernos amigos. Paula, que se ocurriu alguén ou non? Bueno, pois por pedir dun grupo así algo actual, o Royal Blood, que van a estar no Vime, que tamén imos tocar, pero vamos, que xa molaba tocar no mismo escenario, pero non vai a ser. Facede unha escapada, parece de salí a ver que fan. No, vamos a ir, Algo faremos, sí. Claro. Bueno, capaces sodes, que algo vos coñezo. Bueno, onde vos gustaría viaxar? A que festival ou concerto? Algún festival en concreto? Que admiredes, que vos flipe, que digades, formar parte do cartel de... Ahora que temos aquí a manager diante. Este ano estivemos como espectadoras no Resurrection Fest, e quedamos enamoradas. Bueno, xa nos gustaba, pero es que este ano quedamos enamoradas por a organización, por todo. E entonces eu creo que todas coincidimos que nos encantaría tocar aí, a verdade. Mira, as metas son Resurrection Fest, Glastonbury, Festa da Dorna. Non é coña. Vaya contraste. Sí. Que se sabe a canción, o himno da Dorna, sabela. Pero non vou está desexando cantalo un ano, xa que nos chamen, por favor. Se estivera aí con vos cantaba, pero así por teléfono para pechar o concerto de ali, ¿no? Cantar o claro, temilla. 24 de xullo, si non. Claro, sí, señor, madre mía. Mira, din que os músicos ligan moito. Me voy a poner en modo Pablo Motos. Din que os músicos ligan moito, é verdad? Nos non, Nada. Bueno, contigo non funcionou, entón, non sei. Como comigo? Ligas ti máis que nós, está calao. Ligas ti, sí. Sempre que ves con nos, sempre ligas ti. Nos quedamos aí. Eu non ligo, é mentira. Eso é mentira. Bueno, escoitamos un temiña do disco novo. Temos algo por aí? Non? Tampouco? A Manair tampouco nos deixa escoitar nada do disco novo. É que temos moitísimo... A ver, vamos a presentar por moitos sitios de Galicia. Temos moitas ganas de que nos veñades a ver. Vamos entonces... ter que quedar coas ganas de todo, Pero de todo. Así como se venden as cousas. O día 4 de novembro na Sala Sol de Madrid é onde podemos escoitar algo, onde poderemos escoitalo todo, non? De Agorafobia, digamos, do novo disco, non? Como se iba a chamar o novo disco? Incoming Noise. Moi ben, bueno, pues vamos a escoitar algo do disco anterior, vale? E nos damos un aire. E aquí seguimos con Agorafobia, escoitamos un temiña do disco anterior, non nos deixan escoitar o disco novo, temos que esperar a ir a Madrid o 4 de novembro, bueno, ou cando veñan por aquí por Galicia, que antes ou despois será por aquí, o 18 de novembro, me dicen, en Santiago. 18 de novembro en Santiago, apuntade, Agorafobia presenta o novo disco para aquí a xente de Galicia, que para a xente que nos quede un pouco lonxe o tema de Madrid. Por que en Madrid? Por que estrenadedes en Madrid, Paula? É porque non.
Boa resposta, seguimos. Bueno, xa está, non hai máis que responder. No, o sea, a verdade é que a última vez que tocamos en Madrid tuvo boa acollida, tiñamos moitas ganas a Sala Sol, surgiu a oportunidade e dixemos, pois veña. O sea, en algún sitio había que empezar, así que tiramos pala. Xa despois nos imos recorrer Galicia, así que non hai problema. Bueno, e que tal a grabación do disco, Sabela? Pois, o que te decíamos antes, que foi como un proceso moi vital. En plan, estuvemos moi a gusto, moi compenetradas, entendémonos moito mellor a nós, traballamos moito as cancións, ata que quedamos moi contentas todas con elas. Entón, recordamos a grabación con moito cariño e como un momento de cambio para todas. Bueno, a mí me dixeron que deu bastante curro. Eso sabe. Sí, claro, pero curro pero divertido. claro, Cal deu máis pero a curro? gusto. Temos 3 discos. Bueno, temos un EP, un disco e este. Que? Cal deu máis curro? Home, Sen duda, este xa son máis cancións, entonces de Claro. por sí xa ten Xa. máis curro. Pero aínda así, aínda que foran menos cancións, eu penso que este sí que vai moi traballado. Cuidado, dá curro, pero está máis currado. Claro. Home, nos directos eu a vosa progresión noteina. Tampouco vamos aquí a mentir nin a non decir as cousas como son. O sea, quen os ha visto e quen os ve? E quen os... Ai. Claro. Ben non sabes, Paula, ben non sabes. Bueno, e como se elixe un estudio de grabación? Como se fai? Pois É cousa vosa ou o vos proceso enchufan de o gravar, estudio? o proceso de gravar ten que ser, tes que estar moi a gusto, ¿no? E o importante é que te coñezan ben, porque se te coñecen tes moitísimo traballo planeado, o sea. Entonces, pois como xa o Ready to Play, pois xa fomos avanzando aí, coñecéndonos máis, e aparte é o noso técnico de son tamén, que nos coñece ben os directos. Entón tamén estamos a gusto ali e todo, se xuntan moitos factores, polo cal pois é o ideal, non? Bueno, estades de acordo? Sí, totalmente. Sí. O sea, Moi Nacra, o estudio en Culleredo é como outra casa máis. Estamos super a gusto, estudamos moitísimas horas. Só nos faltou dormir ali. Ali sí que tocachedes en pixama, di a verdad, Sabela. No, tampouco. Porque si te poso pijama, o carácter cambia, sabes? O rock non sale igual, o rock en pijama que sin pijama, non? Bueno, o mundillo da música é un mundillo complicado de removerse nel, aínda que vos bastante progresachedes en 4 anos e bastante ben trepades aí entre o mundillo. Que o que máis vamos a facer aí a pregunta, o que máis vos alegrou da vosa mini carreira, digamos, vamos a decir mini porque vos queda moito, o que máis vos alegrou destos 4 anos e o que máis vos fastidiou? A ver, Susana. A ti, personalmente. Paula, vai preparando a resposta, Oiches? O que máis che molou destos últimos 4 anos con agorafobia e o que menos? A ver, quen arranca? Eu teño, mira. A ver. A min o que máis me alegrou é chegar a entender a música, o que é a música, e chegar a un punto común cas miñas compañeiras. Entón, estar no mismo punto que elas agora, con todo o equipo, técnico de son, manager, productor, sí. É fantástico. É unha cousa que si se dá, e se non, e por eso estamos tomando esta decisión. Vale, e o que menos che gustou da agorafobia daqui, bueno, da agorafobia, da experiencia con agorafobia? Unha experiencia chunga? Non sei. A ver, hai moitas resacas. Pero as resacas tamén se poden ter un sábado pola noite. Eso non cho dá agorafobia, de hecho a vida. No, pero recordo algunhas que senón que cho digan elas, tipo volvendo do Sá do Mar, que ido un píjaro por fora. Paula se acorda, Sí, perfectamente. Esa risa de Paula é de acordarse. É Susana, que ahora que tenía que parar yo coche. Ah, vale. Experiencias do rock and roll. Pois mira, eu
vou a decir que unha boa é un pouco parecido a Isabela, pero é tratar de chegar a facer, de formar un equipo co que estés a gusto, con que non haxa cousas tabús que non te podes decir, sabes? Porque a veces sí que cando estás pois traballando pois nun traballo ao que vas para gañarte a vida, non? Sí. Pois sí que ao mellor te tes que calar certas cousas, pero aquí chegamos a un punto no que todos nos entendemos, que sí que algunhas veces pois pode haber pois unha discusión, pero sempre discusións Solucionable. sí, e discusións artísticas, Sí. e iso é o bo, porque se discute para chegar a un fin productivo, vamos. E o peor non sei. Home, algunha mala experiencia O en peor Catranos hai. pues, é ver esos vídeos aí que hai de fai anos que diste, ojalá quitaran isto, ou fotos que diste, joder. Que careto, ¿no? Bueno, pero eso tamén pasa co Twenty, sabes? Pero bueno, que oye, Fotolog. que non podemos renegar do pasado tampouco, Experiencias non? Aí sociais. está para que poidan comparar tamén. Tamén é verdad. Paula, Vale. a ver. Xa teño, Vale. Eu creo que, bueno, o mellor o mismo que elas, un pouco na liña de Isabel e Susana, foi chegar todas a este punto no, o sea, Facer equipo. sí, no mismo momento, é dicir, pois agora ímolo dar todo e punto, porque moitas bandas teñen todo ese potencial, pero nunca chegan a esa posta en común por circunstancias da vida, e nós pois temos a enorme sorte de compenetrarnos nesse sentido e de poder facelo ahora mismo. E bueno, compartir estes momentos con elas que é hostia. E o peor, eu creo que de todas as cousas malas que nos pasaron sempre sacamos algo limpo, algo bo, algo para aprender, algo. Home, claro. para... Unha cosa Claro, non entón, quita a outra. Sí. Claro, entón, sí, tuvemos moitísimos momentos, bueno, como todas as bandas, pois momentos de decir, hasta aquí chegamos, sabes, é que vamos, pero... yo nunca pensé eso. A ver, Paula, bueno. vouche axudar un pouco, vale? Eu creo que o peor para ti foi o da batería. Hello Kitty. Buah, Esta sí, batería. perdón, mira, para. Vale. Sabes toda a parrafada que vixen, me aborre A ver, eso. contanos, O peor contanos. foi ir tocar a un local que non vou dicir o nombre nin o sitio, pero que non era en Galicia, Vale. era en León. Empeza Bueno. por le e acaba en on. Vale. Bueno, pues chegamos un día a tocar, bueno, eu tiña un trancazo, estaba con unha gripe enorme, con fiebre, con tal. Chegamos, xa nos avisaron de que tiñamos backline. Cando chegamos, a batería era de xoguete, o sea, destas que teñen un bombo de tamaño 12 pulgadas. Ajá, ridículo desos O sea, pequerrechos. Sí, unha batería para un neno de 3 anos ou así. E pensábamos que estaban de broma, pero non, estaba microfoneada e lista para tocar. Co cal, tuve que tocar con eso. E que tal sonou eso? A incorporachedes ao equipo? Fatal, Non? que va? Non sonaba fatal, pero... Cos ibaritas que somos bateras. Que eu solo escoito pum, pero eles non, eles escoitan pum, ou pan, ou pin. No, é que non se escoitaba pum porque todo era moi pequeno. Sabes? Vamos, mira, pero mira, de eso tamén aprendemos. Bueno. ¿Y qué aprendiste de eso? Pois que sempre teño que levar a miña. Mal que me pese, nunca mellor dito, mal que che pese. Pois sí. Bueno, hai un dilema no mundo da música enorme, e sobre todo no mundo do rock and roll, que é moi cruel, que sempre se lle presenta ás bandas antes ou despois, sobre todo ás bandas de largo percorrido, que é o tema de renovarse ou morrer. Vos que agora estades co disco novo, vos renovades ou seguides co que xa tedes? Renovámonos totalmente, creo. Renovar, sí, sempre. Sí, es una renovación continuista. Carai, Isabela. Del siglo XVIII. Que é a letrista, sabela? É a letrista do grupo ou que? Ay, escribimos todas, Sí, que guai. Sí. Bueno, cales son as vosas influencias? Porque eu vos vin cantar ata temas de faranduleo orquesteo español sabendo vos as letras o dedillo, rollo, non sei, Por Martirio, El supuesto. Puma ou cosas así, o sea que agora tedes que ser sinceras. As vosas influencias. A ver, Susana.
Bueno, eu penso que calquera cousa que escoitas sempre te influye, non? Algo. Sí, el Despacito. E por que non? Eu que sei, pues, non sei. Aí non falaba. O sea, si funciona, por que non vamos a... O falaba outro día con Bituco Neira, o de Ruxe. Falábamos da experiencia que comentaban que compartían Foo Fighters, que o single do último disco, o single Run, ten un toque reggaetón. Eles non o sabían hasta que a xente lles dixo, oye, pero isto é reggaetón. E ten un toque reggaetón, xa que de toda influencia pode caer calquera banda, non? Digamos. Claro. Entón, que? A ver, Martirio, el Puma, Rafael... Rafael siempre. A ver, nós somos as míticas que no mismo mes vamos ao Resurrection, a festa do pueblo, a un festival indie, sabes? O sea, non danos absolutamente igual, con que sea música e podes escoitalo e estar de festa, pois xa está, sabes? Bueno, a moitos grupos que cantan en galego lles preguntan por que cantan en galego. A vos non vos vou preguntar por que cantades en inglés. Vou vos preguntar para cando un tema en galego. Pois mira, eso era unha... Tiñámolo pendente, pero... Estuvémolo intentando. O que pasa é que non consideramos que funcionaba de todo ben, entonces se algo pues, non estás contento... Claro, na globalidade do disco meter un tema en galego ao redor de tanto inglés choca un pouco, non? Sí, bueno, eso non foi tanto por eso, sino porque o mellor non representaba ben o que queríamos transmitir. Bueno, pero entonces eu penso que se o facemos algún día o vamos a facer moi ben. Porque ya temos moitas ganas. Xa de facelo ben. Bueno, estaría ben, vamos. Sería chocante. O sea, a idea traenos moito. De feito, nós estamos super orgullosos de Galicia, de ser galegas, mola nos decir por aí adiante, que somos galegas. Entón, que menos que ter un tema en galego. Que pase que a verdade é que non temos tablas compoñendo en galego. Todo o que facíamos quedaba como moi raro. Que supoño que é normal, pero non estábamos convencidas. Bueno, eso pasa moito a xente que, bueno, co hispanofalante que non controla de inglés, lle gusta moito a música en inglés e tal e cual, cando lles dices como son, cando lles traduces as letras de moitos grupos ou moitas historias, hai moita letra ridícula que son grande éxito, pero claro, como escoitas en inglés, non eres consciente do que din, porque tampouco controlamos ou polo que sexa, tiran pa diante, pero cando un día te plantan diante a traducción da letra do grupo daquele exitazo do rock and roll de tal, dis, ostras, que ridícula é esta letra. Claro, moitas veces pasa no castelán que escoitas bandas con letras que consideras ridículas e están á altura de letras de grandes bandas, non? Sí, entón, bueno, a letra tamén ten moito que ver con como ti interpretes, non? O sea, eso tan... Non sei, pode ser el Despacito unha mala letra, pois oye, depende no momento que escoitares esa canción, en que situación ou o que te transmite a ti, sabes? Non sei. Bueno, vou facer a última pregunta, por suposto ten que ser unha pregunta de bicho malo. Ui. Aí estamos. A ver, houve unha temporada que ganabades concursos a casco porro. Bueno... Agora... Esa época en la que manejábamos dinero. Agora como vai o tema? Xa non ganades ou simplemente non vos presentades? Sabes cal non gañamos? O da cámara de Pixelín. Ah, no, ese foi un concurso que, bueno, non vale, bueno, pero participachedes. Pero te lo que saber ti. Xa non me acordo, eso xa foi aí 2 ou 3 anos, xa non me acordo. Bueno, que? Non ganades porque non vos presentades ou porque non ganades? Fai tempo que non nos presentamos a eses concursos. Bueno, sobre todo para tocar, o sea, chega un momento, non, na túa carreira, na que sexa cortiña, pois que tes que empezar a ir por outros sitios, non? Bueno, pois a etapa concurso estivo moi ben, está moi ben, pero bueno, agora pois preferimos ir a unha sala e ver que resposta ten eso. Eso está ben. Sobre todo porque os concursos teñen un perfil determinado. Grava o teu primeiro disco, a tua primeira maqueta... E vos esa fase xa pasaches, claro. Xa non cola eso, non? Non, creo que non. Creo que xa tedes carreira para non entrar en ese concurso. Bueno, pois, chicas, vámoslo deixar aquí. Se non nos poñemos de cotilleo en 05. Estábamos pasando ben, pero bueno. Eu tamén, pero... Se veñaches cortar o rollo,
Bueno, chicas, encantado de tervos aquí no Torreiro, que nos contarades, aínda que non puidedades compartir ningún tema novo hasta máis adiante. Bueno, mellor roubo vos algún tema para algún programa máis adiante despois de que estrenedes, e a ver que... Vale, a manager me fixo que sí. Fixo así que cabeza, vale, veña, pero despois, cando estrenen o 4 de novembro na Sala Sol de Madrid e o 18 en Santiago, na Sonar. Sí, na Sala Sonar. O 18 en Santiago de Compostela, 18 de novembro, Santiago de Compostela, na Sala Sonar, presentan o novo disco. Agora Veremos ali. Sí, si la agenda me lo permite. Pues claro que sí. Chicas, encantado de estar con vos, encantado de oírvos, de falar con vos, como sempre. Igualmente. Igualmente, Pix. Gracias por vir, a vos.